Queremos dar las gracias a todo el pueblo de Xinzo por acogernos tan cálidamente en un día especial para los galegos, en un día festivo para Galicia. Y queremos dar las gracias a todos los que hicieron posible este acto, que estamos hoy aquí todos juntos, desde aquí para toda Galicia y también para Galicia o exterior, para el resto de España y para todos los pueblos irmáns con que nos sentimos identificados desde siempre. Muchas gracias al alcalde y toda su corporación. Un saludo a las autoridades, co-presidente del Parlamento Fronte, o consejero de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria, o presidente de la Diputación, o presidente o fiscal superior del Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Por supuesto, los voceiros de los grupos parlamentarios de la Cámara, o Grupo Parlamentario Popular y o Grupo Parlamentario Socialista, y a todas las instituciones que hoy se dan cita aquí, y de una forma especialísima, a familia, a irmá de Carlos, o irmão, o seus dos fillos, a su dos noras, a neta Xulia, que ben seguro irá descubriendo poco a poco quién fue, quién es y quién seguirá siendo o seu avó. Ainda que de una manera distinta a Balbino de Neira Vilas, Carlos Casares fue también un neno labrego. Siempre a caballo entre a vila e a aldea. A su primera paisaje geográfica, pero también humana, fue definida por las tierras de Xinzo, muy especialmente por las parroquias de Beiro, de Lamas ou Sabucedo. Este es un Macondo, pero un Macondo galego e real, poboado por xentes que sementaron en él o amor por lo relato. Sentiu dende neno que Onoso era un país de palabras. Esas palabras hacían Galicia inmortal y brotaban espontáneamente de personas que, a veces, sin saberlo, sumaban primaveras as logradas por Cunqueiro. Carlos Casares fue un labrego das palabras, recollías y sementabas. A su creación tan fecunda y a su capacidad para llegar a todos los públicos partía de ese segredo. Devolvía al lector contos, que onte podemos escoitalo en directo en un excelente reportaje en el canal 2 de TVG. Decía Carlos que los contos que más le gustaban no eran realmente los de su aboa, los contos que más le gustaban eran los de su abó. Pero devolvía esos contos y palabras escoitados y luego elaborados no seu inesgotable machín. Seguramente pocas veces estivo tan próxima a cultura oral da cultura literaria. Casares non cedeu nunca diante da soberbia intelectual que leva a alongarse do popular para achegarse a un falso Olimpo. O Olimpo literario o que aspirou durante toda a súa vida estaba en lugares como este, non rodeado de deuses, senón de compatriotas. O falar e o escribir fundíase na súa personalidade. Era un escritor que conversaba e tamén era un conversador que escribía. Lembran os amigos que durante as veladas compartidas as palabras máxicas que abrían o tesouro da conversa era: Carlos, que contas? Él contaba e recontaba creando unha atmósfera que trasladaba a todos os tempos en que o conto se escoitaba nas lareiras, nos adros ou eiras, cun respeto case religioso. Aprendeu aquí e tamén no Cenáculo Ourensán de Vicente Risco, en a pequena ágora compostelá de Ramón Piñeiro, en as tertulias con Torrente Ballester, un arte que poderíamos chamar socrático, baseado no diálogo e na tolerancia. Forma con eles e con moitos outros galeguistas unha conspiración pacífica. Unha conspiración pacífica para erguer a Nova Galicia non sobre dogmas, senón sobre palabras, sobre afectos e sobre acordos. Foi Carlos Casares un escritor comprometido. O seu compromiso non se establece con ideas que dividen,
senón con ideas que unen. Ese espíritu que impregna a súa vida traslada o seu pensamento sobre a lingua. Creime nunha familia bilingüe, sen saber que era bilingüe, dirá nunha conferencia. El mesmo engadirá con ese humor tan seu que contribuiría a aumentar o fermoso galimatías idiomático casando cunha muller, Cristina Berg, que traía consigo a alongada cultura sueca. Sentímola aquí connosco, amou o seu home e amou fondamente a Galicia, a dona Galicia, como ela diría. A partir desa premisa, Carlos Casares emprende un traballo que ten gabado axeitadamente o presidente da Real Academia Galega, Víctor Freixanes, a conquista de novos lectores para o galego. Non escatimou xenio, nin escatimou tempo, nin escatimou esforzos. Decía Julio Cortázar que o peor que lle pode ocorrer a un escritor é que o convertan en monumento. Estamos na praza de Carlos Casares, Mouriño, pero o noso escritor non é soamente unha praza ou un monumento. A Galicia como tarefa. A Galicia como tarefa que reivindicaba Valentín Paz Andrade adquire en Carlos Casares unha das súas máximas expresións. Narrativa, literatura infantil, traducións ao galego, ensaios, guías e multitude de artigos periodísticos. E sobre todo esas conversas que quedaron guardadas na mente e no corazón dos que o coñeceron. Foi Casares, na nosa opinión, un home optimista. E tamén o será en relación coa nosa lingua. Era o seu un optimismo da vontade e da intelixencia, que alertaba das consecuencias para o idioma dos cambios tecnolóxicos mal asimilados. Adoitaba lembrar que a bifurcación en Galicia entre unha cultura oral e outra escrita que se expresaron en diferentes linguas, arrinca coa implantación da imprenta. Un cambio tecnolóxico, dirá, que modificará a realidade cultural dunha maneira radical e trascendente. A era digital equivale ao impacto do invento Gutenberg, pero hoxe Galicia está provista de ferramentas que entón non tiña. As institucións que velan pola lingua, as legislacións que a protexen, as iniciativas que a fan presente en todos os ámbitos da vida, a presenza activa no mundo poliédrico que chamamos xenéricamente comunicación e, sobre todo, unha consideración social sen precedentes que abrangue a todas as idades e a todas as ideas. O tema de Carlos Casares por ver no galego que non emprega a lingua propia de Galicia, non un inimigo que compre combater, senón un irmán que compre convencer, inspira o traballo inacabado da normalización. Falábamos do compromiso de Casares plasmado nunha obra literaria fecunda, pero tamén está o compromiso da súa participación como legislador no primeiro Parlamento da Historia Democrática de Galicia. Alí, no Parlamento, tendeu pontes que, entre outras cousas, fixeron posible unha lei de normalización lingüística que tiña e ten como principal valor facer patente que a lingua galega é de todos e para todos. Nela cristalizou o galeguismo cordial e o galeguismo transversal. Con ela púxose a pedra angular da nosa convivencia. Entendo que esa unidade esencial do noso pobo débelle moito a lingua. A lingua é un punto de encontro. A lingua é unha herdanza. A lingua é un código compartido. A lingua é o instrumento para interpretar o mundo de acordo co que somos. Somos un país diverso, no que hai acordos e conflitos, como en todas as sociedades modernas, pero onde sempre nos podemos agrupar ao redor das palabras comuns. Así o veu aquel mozo chamado Carlos Casares Mouriño que na década dos 60, concretamente no 63, no mesmo ano que votou a andar o Día das Letras Galegas, invocou en Fonseca a Rosalía de Castro.
Jocan Casares, o un dos seus fillos, lembraba que aquí en Xinzo o seu pai foi verdadeiramente feliz. Esa felicidade que lle deron as terras da Limia está presente en toda a súa obra e transmítea aos seus lectores. O Carlos Casares conversador, o Carlos Casares viaxeiro, o Carlos Casares colleiteiro de anécdotas, amigo dos trens, con causa. E como todo bo galego, segue presente entre nós. Podemos seguirlle preguntando, Carlos, que contas? El contestará coa súa obra. Estamos na Galicia máis Galicia de todas as Galicias, onde non hai ventos feridos nin tempos prohibidos. Un país de palabras. Máis nada, moitas gracias.